Ben, boa tarde. De novo, seguimos co acto e o turno da mesa da representación histórica do testemunho, aínda que obviamente a palestra do profesor Alonso Montero tivo testemunho, tivo tamén reflexión histórica e tivo, ademais, unha velida forma de proxección literaria, por tanto, tentaremos estar á altura. É para mí un placer presentarlles de novo, aínda que moi brevemente, os e as participantes nesta mesa redonda. Bueno, facer pola orde de intervención. En primeiro lugar, o profesor Vítor Santidrián. Vítor Santidrián, que é profesor de ensino medio no Milladoiro, pero ademais foi varios anos profesor asociado do Departamento de Didáctica e Ciencias Sociais da USC e doutor en Historia Contemporánea, e tamén é responsable da área de Historia da Fundación 10 de Marzo, do Sindicato Nacional de Comisións Obreiras de Galicia. Como é ben coñecido pola maioría, Víctor Manuel Santidrián é un historiador especializado, diría que é mesmo o historiador do comunismo en Galicia, non só do Partido Comunista, tema que dedicou a súa tese diversos estudos, tamén prologou e editou diversos testemunhos, memorias de militantes da época, tamén se ten dedicado, entre outros temas, o estudo do que é a mobilización social no franquismo xerode e mobilización sindical. A miña dereita, xeográficamente falando, claro, está que intervine en segundo lugar, teño o placer de presentarlle a Sonia Elvira Landín. Abondaría con dicir que de Bilbao, xa non temos que contar máis nada, non? Pero, bueno, aparte de ser de Bilbao, que xa é un privilexio, pois ela fixo Dereito na Universidade de Deusto, despois traballou en varios lugares, acabou por asentarse en Galicia, e a súa especialidade é precisamente o Dereito Laboral. Veu a Galicia no novembro de 71. Dende Vigo, tivo a ocasión como laboralista de xestionar varios dos expedientes das causas relativas aos represaliados polos feitos de Ferrol. E aparte, fixo parte, por exemplo, fai parte da directiva da Asociación Xustiza e Sociedade de Galiza e o Seminario Galego de Educación para a Paz. E, finalmente, na extrema dereita xeográfica está o profesor Daniel Anedo Taboas, que é profesor titular, inspectore, pero, bueno, xa do Departamento de Historia na Universidade de Compostela, profesor titular de Historia Contemporánea, ademais é dicir, director do Departamento de Historia, tamén coñecido polos seus labores no eido de investigación, no eido de historia social, de historia comparada dos fascismos e de historia agraria. Nos últimos tempos tamén se ten dedicado, entre outras cuestións, ás mobilizacións social no franquismo xerode, no Portugal de Salazar, e mesmo as análises comparadas en Galicia e outros territorios ibéricos. Por tanto, penso que unha boa tríade para comezarmos. Doutor Santidrián, que vostede fala. Moitas gracias, José Manuel. Boas tardes a todas e a todos. E gracias pola súa presencia e gracias ao Consello da Cultura Galega e especialmente a José Manuel, que foi o que me invitou a estar aquí nesta mesa. Congratúlome tamén do feito de que o Consello da Cultura Galega se faga eco con esta xornada sobre un acontecemento histórico como foi o 10 de marzo do 72, precisamente no día do aniversario. Digo do 72, pero quizáis habería que decir dos 72, e non é porque sexan moitos anos, sino porque é un ano cheo de cousas, de conflictos. Centrámonos no 10 de marzo, evidentemente por razóns relacionadas co feito de que hubo, desgraciadamente, dous traballadores mortos, pero antes do 10 de marzo, antes de Ferrol, hai unha movilización estudantil de certa importancia aquí na cidade en Compostela, e meses despois dos sucesos do 10 de marzo hai unha folga xeral importantísima en Vigo, no mes de setembro, unha folga que dura 15 días ou un pouco máis, que é un auténtico aldabonazo para o réxime, como foi o 10 de marzo. Con isto quero decir que o 72 foi un ano, e acaba de decir o profesor Alonso Montero, un ano, e o 10 de marzo en concreto, que marca a historia de Galicia, eu creo que a historia de España tamén, e máis alá. De feito, así foi recoñecido polo Parlamento de Galicia no ano 1997, se non recordo mal, que fixo unha declaración institucional
de todos os grupos políticos naquel momento e que así o recoñecía, decía, o ano 72, o ano 1972, foi un momento de historia de Galicia na que os traballadores, as traballadoras e a sociedade en xeral se movilizaron e deron pasos moi importantes cara á consecución das liberdades e da democracia. Ben, eu creo que iso enmarca perfectamente o que foi o 72 en toda a súa dimensión. Por que o ano 72? Bueno, pois coincide unha serie de feitos, como é un momento no que están subindo os prezos, é un momento no que a introducción xa de anos anteriores de métodos científicos de traballo pois supón unha explotación da man de obra nos centros de traballo, nomeadamente en Bazán, posto que é o centro do conflicto do 10 de marzo. Coincide, ademais, que é un momento de renovación dos convenios colectivos, as eleccións sindicais. Cando falamos de eleccións sindicais parece que estamos a falar dun momento democrático, nada que ver. As eleccións sindicais foron no ano 71 e toca a renovación de moitos convenios e, ademais, hai unha oposición crecente cada vez máis forte e diversificada ao franquismo, en Galicia e fora de Galicia. Ante esta situación, a dictadura vai reaccionar, evidentemente. Estou falando do ano 72, dese contexto, pero creo que hai que retrotraerse inevitablemente ao que está pasando nos anos anteriores. Non vou chegar ao ano 1939, pero evidentemente isto que ocorre no ano 72 non se entende se non é porque estamos no sistema que estamos, nun sistema dictatorial. E digo isto, bueno, son profesor de secundaria, como acaba de decir Xosé Manuel, e hoxe en día ao alumnado de secundaria costalle entender o que é unha dictadura. Parece que o que vivimos, mellor ou peor, sempre foi así, e costalles entender os parámetros do que é unha dictadura. Como digo, hai que retrotraerse ao principios da década dos 60 ou quizáis un pouquiño antes. No ano 57 fórmase o 8º goberno da dictadura. Un goberno no que vai durar desde o 57 hasta o 62. É un goberno no que os ministros do Opus teñen unha forza enorme, son os chamados tecnócratas, e que van poñer en marcha o coñecido Plan de Estabilización. Un sistema, un cambio no sistema económico que implica unha liberalización económica do réxime. O capitalismo español, o capitalismo internacional necesita cambiar as coordenadas económicas de España e este goberno tecnócrata ou estes ministros promulgan este plan de estabilización. Ao mesmo tempo, un ano antes, isto é do ano 59, un ano antes, no ano 58, o BOE edita, fai pública a primeira lei de convenios colectivos, que abre unha certa ventana para que a parte social das empresas teña algo de gozo. Insisto, estamos nun sistema absolutamente dictatorial, pero aí se abre unha ventana de oportunidades para que a parte social, para que os traballadores digan o que pensen, porque hasta ese momento todas as reclamacións iban basicamente pola vía individual. Bueno, parece que estou falando de apertura, de liberalización, non política, evidentemente. A prueba é que si no ano 58 a lei de convenios colectivos, no 59 a lei de estado de excepción, o plan de estabilización, ao mesmo tempo, no ano 59, se dá unha nova lei de orde pública, que, entre outras cousas, abre a porta ou dá cobertura legal aos estados de excepción que van a ser moi numerosos durante os anos 60 e inmediatamente antes do 72. Un elemento claramente represivo. E no ano 62 aparece o réxime crea outra institución fundamentalmente represora como é o TOP, o Tribunal da Orde Pública. Por lo tanto, sí, parece que hai unha certa liberalización económica, pero ao mesmo tempo o réxime se rearma para os seus instrumentos represivos. Si este é o comenzo desta década dos 60, que é o preludio do 72, a década vai acabar tamén cun goberno que dá unha volta de torca no seu aspecto represivo, que é o goberno monocolor.
o goberno monocolor no que Luis Carrero Blanco, o almirante Luis Carrero Blanco, cada vez ten máis forza. Un personaxe do que un autor catalán di que tiña unha visión paranoica da vida política, quizáis porque vía comunistas por todas partes e todo traducía a un linguaxe de subversión comunista e de guerra subversiva. E insisto no término guerra, porque utilizaba el con certa frecuencia, e non esquezamos que Luis Carrero Blanco, a finais dos 60, cando poucos anos antes, no 64, don Manuel Fraga Iribarne, goberno liberal donde los haya, lanzara aquela campaña dos 25 anos de paz, no 64, bueno, pois fronte a ese 25 anos de paz, Luis Carrero Blanco, 5 anos despois, volve a levantar a frase ou a denominación de guerra de liberación. Bueno, está claro cales serán os seus postulados políticos. Frente ao réxime, que pasa coa oposición? Bueno, pois a oposición nesta década dos 60 hai que centrarla fundamentalmente, e nesto pode que tivera razón Luis Carrero Blanco, no Partido Comunista, evidentemente. E do Partido Comunista, pouco a pouco, o que se vai ir conformando como o movimento das comisións obreiras. Sin coñecer a estrategia comunista non se entende que vai pasar ni en Galicia ni en España ao longo dos anos 60 e dos anos 70 da primeira mitad. É verdade que segundo avance a década dos 60, e cada vez máis nos 70, aparecerán competidores políticos dentro da oposición ao franquismo, pero a forza hexemónica, sen dúbida, o Partido Comunista. O Partido Comunista que é consciente de que en febreiro de 1956 en Madrid se produce un movimento estudiantil de certa importancia titulado que o réxime fala de alborotadores e jaraneros, e é importante porque se rebelan contra o réxime alguén que non estaba previsto. Son, en moitos casos, os estudantes universitarios que non proceden da clase obreira, na súa maior parte, sino que en moitos casos proceden do bando dos vencedores. O Partido Comunista é consciente desta situación e se isto é en febreiro, os acontecementos de Madrid, en febreiro do 56, en xuño, 4 meses despois, en xuño do 56, é a famosa declaración de reconciliación nacional co que o Partido Comunista xa se sitúa a loita contra o franquismo dentro de outras coordenadas distintas. Hai que traballar para acabar co franquismo de outra maneira do que se estaba facendo hasta ese momento. É consciente perfectamente o Partido Comunista que hai unha nova militancia, unha nova xeración de españois que, no mellor dos casos, naceron no tempo da Guerra Civil, ou ni siquiera eso, pero non son coñecedores da Guerra Civil, e que empezan a ver o mundo de outra maneira distinta. Bueno, o Partido Comunista nestes finais dos anos 50 reacciona promovendo de forma lamentable, fracasada, as xornadas de loita, a folga nacional pacífica, a xornada de reconciliación nacional, que a pesar do que di a propaganda clandestina, por suposto, do Partido Comunista, é un auténtico fracaso. Ben, pero sí queda aí posto ese pozo de que hai unha nova militancia. E esa nova militancia encárnase, sobre todo, como acabo de decir, no mundo universitario. Se digo que en 1956 se producen os sucesos de Madrid, no ano 62, Rodolfo Martín Villa, daquela secretario xeral do SEU, non era secretario, pero que era xefe nacional do Sindicato Español Universitario, di nun discurso que estrictamente la juventud se nos ha ido. O réxime está preocupado por lo que pasa co movimento obreiro, pero está francamente preocupado por lo que pasa no mundo estudiantil, porque digamos que son os propios, ¿no? Así, recentemente, non sei se este mesmo ano, en 2021, se publican as memorias de un demócrata cristiano de Alzaga, exactamente, de Óscar Alzaga, están recén publicadas, que incide nesta cuestión, a preocupación do réxime non somente fronte ao movimento obreiro, que é o normal, digamos, sino fronte ao movimento universitario. 1962, di isto Martín Villa, 7 anos despois, novamente Carrero Blanco fala dos estudantes como envenenados
de cuerpo e alma, que é unha frase que despois recolle un estudo, unha publicación sobre o movimento estudiantil. O movimento estudiantil que no ano 65-66 pois levanta o Sindicato Democrático de Estudantes con todos os conflictos que leva, fai que colapse o seu e de eso aquí en Compostela se sabe porque pouco despois, en 1968, e acaba de marchar Ricardo Gurriarán, que sabe moito desto, é o movimento estudiantil do ano 68 que conseguira ou non conseguise os obxectivos que tiña. Desde logo foi obxecto de unha represión enorme. Casualmente, si os sucesos do 68 en Compostela son alrededor do mes de marzo, febreiro, marzo, abril, hai que ter en conta que en setembro dese mesmo ano o director xeral de universidades foi cesado, e non foi casualidade, e que hubo un cambio de ministro de Educación e Ciencia. Ben, o movimento estudiantil sufre en Galicia enormemente, como en outras moitas partes, pero vai seguir vivo no ano 72, que é o que nos compete hoxe aquí en día. No ano 72 hai protestas en Compostela, na Universidade de Santiago de Compostela, sobre todo en contra da Lei Xeral de Educación que acababa de ser promulgada polo ministro Villar Palasí no ano 71. O movimento estudiantil en Santiago non consigue tampouco moitos dos seus obxectivos, tamén obxecto de unha represión importante, pero vai mostrar a súa solidaridade co que está pasando en Ferrol no mes de marzo. Igual que fixera no ano 68, co movimento estudiantil. Desde marzo xa me aproximo, oposición obreira, decía temos que coñecer cal é a posición do réxime, temos que coñecer a posición da oposición, primeiro estudiantil, e xa da oposición obreira. Unha vez fracasado ese xornalismo o que facía referencia de finais, esa estrategia do PC de finais dos anos 50 de intentar acabar co réxime franquista a través de xornadas de folga xeral, chamáranse como se chamaban, o PC reflexiona, dase conta, como xa decía, da existencia dunha nova militancia obreira e vai pasar a potenciar ou a apostar polo fenómeno das comisións obreiras. O sexto congreso do PC, que se celebra en xaneiro de 1960, la tarea es la de elegir a los candidatos en las empresas industriales y discutir en cada empresa el programa de reivindicaciones que deben defender. Para esto, los trabajadores deben reunirse en las empresas o en los locales sindicales, haciendo que con su presencia y su voto todos ellos intervengan y aprueben la designación de sus candidatos. Ben, o que está propoñendo o PC non é ninguna novedade dentro da ideoloxía ou da estrategia comunista, é utilizar as posibilidades legais e as posibilidades ilegais. Aproveitar aquelas ventanas de oportunidade que ofrece o réxime franquista, que é esa lei de convenios colectivos, e é presentar candidaturas nas eleccións sindicais. Como digo, isto non é ninguna novedade, podémonos retrotraer a Lenin, que foi o primeiro, quizáis, que teoriza sobre este uso de posibilidades legais e ilegais. O propio Partido Comunista en 1948 abandona a loita guerrillera e opta polo o que se chama o cambio de táctica por penetrar nas factorías. Esta estrategia non vai ser unha realidade hasta os anos 60 e nas distintas eleccións sindicais, pouco a pouco, as candidaturas comunistas, as candidaturas propiciadas polos comunistas, as candidaturas das comisións obreiras van ir conseguindo cada vez máis representación, tanto nas dos 60 como no dos 62, ano fundamental, porque ten lugar a famosa huelgona, as folgas de Asturias, ano 66, sobre todo ano 66, cando en Galicia e fora de Galicia as candidaturas das comisións obreiras acadan cada vez máis representatividade. O réxime non se vai quedar parado, porque vai outra vez a poñer en marcha os seus instrumentos represivos. As comisións obreiras non, que é un movimento nada máis, o seu obxectivo é consolidarse nas factorías,
que non sexan organizacións estables, non que se aparecen e desaparezan, e que ademais se extendan por todo o territorio. E pouco a pouco o van conseguir, porque en 1967, despois desas eleccións do 66, que foron importantes, vai ter lugar a primeira asamblea de Comisións Obreiras en España, e un ano despois, no 68, vai ter lugar a primeira reunión nacional de Galicia. Importante. Nese momento tamén, estamos a falar de, bueno, pues de mediados dos anos 60, un pouco antes, aparece o fenómeno dos despachos laboralistas. Está aquí Elvira Landín, e despois nos vai falar sobre eso, que vai ser outro dos instrumentos que reforcen o movimento obreiro. Como decía, o réxime se vai rearmar na súa política represiva. En 1967, o Tribunal Supremo dicta a sentencia e ilegaliza o movimento das Comisións Obreiras. No ano 69 aparece ese goberno monocolor, do ano 69 ao 73, o que me facía referencia anteriormente, no que o ministro de Gobernación vai ser Tomás Garicano Goñi, e no seu haber está esa política represiva. Por exemplo, hai mortos non relacionados co movimento obreiro en Euskadi, en Erandio, en Eibar. Hai un morto, non esquezamos, en Madrid, Enrique Ruano, a consecuencia en xaneiro do ano 71. Temos por detrás o proceso de Burgos. En xullo do ano 70 temos 3 traballadores mortos en Granada. En setembro do 71 temos un traballador da construcción tamén morto en Granada. En novembro do 71 temos un traballador morto na SEA de Ferrol, e, polo tanto, o que vai ocurrir na SEA de Barcelona, o que vai ocurrir o 10 de marzo está na estela desa política represiva do réxime. O réxime está preocupado co que está pasando. Hai un documento moi coñecido do Ministerio de Traballo do ano 71, no que dá directrices aos gobernadores civiles, ás empresas, á prensa, dicindo que hai que atallar o fenómeno das comisións obreiras. Cita concretamente o que está pasando en Galicia e concretamente o que está pasando en Ferrol. En Ferrol, que xa vou ir rematando en breve, en Ferrol que o que sucede o 10 de marzo tampouco ocurre, non nace da nada. Evidentemente, as eleccións do 66, eleccións sindicais do 66 e as anteriores, as candidaturas das comisións obreiras acadaron unha boa representación en moitas factorías, entre elas en Bazán. En Bazán, pero tamén noutras factorías ferrolanas e outras factorías de Vigo. E pouco a pouco se vai estendendo tamén por cidades como Coruña. As eleccións en Bazán no ano 71, a pesar da represión de que os líderes moitos dos líderes estaban na cadea, o proceso represivo non para, as comisións obreiras son capaces de rexenerar os seus cadros militantes, e o feito é que nas eleccións do 71, a pesar das dificultades, volven a copar os xurados de empresa, desde logo na Empresa Nacional Bazán de Ferrol. É o momento no que hai que renovar o convenio, estamos xa a finais do ano 71, precisamente por ter copado o xurado de empresa de Bazán Ferrol, pero non das outras factorías de Bazán, nin a de Cartagena, nin a de Vigo estaban en poder dos verticalistas, pois por esa razón os militantes obreiros de Bazán Ferrol piden un convenio de factoría, non intentan desligarse dos outros asteleiros da empresa. Isto vai levar un gran proceso de movilización que acaba, ou casi acaba, cun desaloxo da factoría o 9 de marzo e coa famosa manifestación do día seguinte, o 10 de marzo, co resultado de 2 mortos, Amador e Daniel, e unas cantas decenas de traballadores, e cunha represión moi importante. Represión que, bueno, pois vai significar un consello de guerra e un proceso, o chamado proceso dos 23 de Ferrol. O réxime Ferrol é unha cidade paralizada durante un día, un par de días. Incluso os informes británicos, o profesor Grandío, que é profesor do departamento, recentemente publicou tamén un libro recollendo documentación británica que decía, os británicos eran conscientes de que Ferrol queda en man
do movimento obreiro durante horas, polo menos. A cuestión é que, efectivamente, a represión cae sobre a empresa ou sobre os traballadores. As mostras de solidariedade son enormes, non solamente de Galicia, de toda España. O suceso salta a prensa, a pesar da censura, a prensa española e a prensa internacional. E, como digo, a pesar da represión, pouco a pouco se irá renovando o movimento obreiro ferrolán, e o de Vigo vai tomar o testigo. Meses despois, como digo, vai ter lugar esa importantísima folga xeral que paraliza a cidade durante 15 días ou algo máis. Ben, hasta aquí a miña... Creo que foi un disciplinado co tempo. Vale, bueno, nada, moitas gracias. Moitas grazas, presidente Adrián. Elvira, ten vostede a palabra. No, estaba pensando que a lo mejor históricamente es más lógico que sea Galicia, ¿no? Bueno. Según quieras. Es que lo mío en realidad Bueno, corta la historia cronológica de lo que venía diciendo Sánchez Adrián, porque yo voy a hablar de los abogados laboralistas, que es una pieza esencial en todo esto, a mi modo de ver. En primer lugar, quiero hacer mención tanto de Rafa Gárez, compañero, abogado de Ferrol, que murió hace mucho, y de Fernando Ratulfe, que fue una pieza esencial también en los movimientos de Vigo y que está muy delicado de salud. Pero los laboralistas en realidad somos una cosa rara que nacimos a finales de los años 60, un poco cuando empezó, que había venido teniendo la idea de que cuanto peor mejor, porque eso agudiza las contradicciones, hizo un cambio en este mensaje y dijo, bueno, eso es muy derrotista porque estamos viendo que la gente la detienen, no se mejoran las situaciones laborales, etc. Vamos a cambiar y hacer una alianza de las fuerzas de la cultura con las fuerzas del trabajo. Entonces es cuando nosotros entramos en el escenario. Nacemos prácticamente, por lo que os pueda sonar, yo soy de la generación de Manuela Carmena, de Cristina Almeida, de Paquita Soquillo, de Enrique Barón, la generación que nacimos en el 44 y que nos dedicamos en los primeros trabajos profesionales a defender trabajadores, pero solo trabajadores, que esa es un poco la novedad del despacho laboralista. Es un despacho colectivo, pero solo se defiende a trabajadores. Entonces, al principio había que vencer una desconfianza inicial. Los universitarios veníamos de la clase burguesa, teóricamente enemigos de clase. Aquellas las clases eran muy importantes y muy visibles. Ahora, desde que está Amancio Ortega, pues todo el mundo vestimos más o menos igual. Pero de aquella, es verdad que yendo por la calle se veía muy bien de qué procedencia era cada uno, ¿no? Y ya en la educación no digamos nada. Pero entonces, cuando nosotros llegamos a los despachos, la gente de las empresas estaba un poco revisa a dejarse aconsejar. Hasta qué punto éramos fiables o no éramos fiables, a pesar de que viniéramos aconsejados por gente conocida, ¿no? Y hubo que hacer un proceso de formación jurídico-política. Era un poco explicar, yo digo que los laboralistas hemos hecho un derecho en zapatillas, que no quiere decir que sea menos técnico y menos riguroso en su fundamento y en su formación, sino que hemos querido traducir y alejarnos de cualquier lenguaje esotérico para que la gente entendiera por qué le habían despedido, por qué tenía que luchar por un convenio mejor, cuál era la estrategia que había que llevar, etc. O sea, había que traducir un lenguaje comprensible y eso me gusta ver que hace 2 o 3 días aparecía en el periódico que como consecuencia de las peticiones de una serie de asociaciones civiles había un gran acuerdo entre la Real Academia Española y el Defensor del Pueblo para exigir de las administraciones públicas un lenguaje comprensible para que la gente, cuando hiciera una instancia o hiciera una solicitud, entendiera cómo tendría que rellenarlo y se le buscaran palabras apropiadas
expresaran lo que se estaba queriendo pedir. Eso me parece que es importante. En lo que éramos nosotros los laboralistas en Vigo y en Ferrol, porque Rafa Várez fue el primer laboralista que hubo en Galicia, con un despacho en Ferrol. Y precisamente en el año 72, cuando son los acontecimientos, a Rafa le detienen y le llevan a la prisión la que está cerca de la Torre de Hércules. Pero lo peor es que no solo le detienen, sino que entra la policía como un elefante en una cacharrería en su despacho y se incauta de mucha documentación confidencial de la que manejaba por razones de profesión. Bueno, cuando yo le fui a ver a la cárcel, me pasó entre los barrotes un manuscrito haciendo una denuncia al decano de abogados para poner todos estos hechos en su conocimiento, no solo de que hubiera sido detenido y que hubiera sido maltratado, sino sobre todo lo que era la incautación de los documentos de su despacho sin el menor rigor procesal. No sirvió de nada. El decano, que era Iglesias Corral, no hizo ningún caso de esto, y no solo eso, sino que poco después, cuando tuvimos que ir a defender a los trabajadores de Lavazán que habían sido despedidos, quisimos hacer una especie de juicio macropolítico en que había compañeros que venían de Madrid, del País Vasco, de Asturias, de Vigo, y para eso teníamos que pasar por la circunstancia de darnos de alta en el colegio profesional. Entonces estaba todo en un puro minifundio y teníamos que pagar 25.000 pesetas del año 72, que era un pastón. Entonces eso redujo mucho las posibilidades de quién se podía dar de alta, de qué colectas hubo que hacer para estas altas. Pero cuando nos teníamos más o menos repartido el esquema de la defensa, nos encontramos con que el día del juicio que íbamos nerviosísimos. Yo dormí en la casa de Rafa, que estaba entonces detenido, con un compañero que había venido de Madrid. Y fuimos al juicio y el magistrado de trabajo de entonces, que era el señor Facorro, un tipo realmente abominable para los laboralistas, no nos dejó subirnos al estrado porque nos exigía que tuviéramos una credencial acreditativa de nuestra colegiación, cosa que ni nunca se había pedido ni nadie nos había dado ningún tipo de documentación. Pero con eso no nos dejó actuar, tampoco suspendió el juicio y al final lo que hubo es una comparecencia absolutamente ridícula, que se tuvo que hacer cargo a un compañero que era de los que lo tenía preparado porque no pensaba comparecerse en ese juicio, etc. Y no hubo una auténtica defensa real. En realidad a Facorro le daba igual porque hiciéramos lo que hiciéramos, iba a decir que los despidos eran procedentes siempre, porque ha sido una manera de proceder suya, de aquella, y luego en lo que ha sido la vida profesional suya. En lo que decía del amparo que dábamos los laboralistas, una de las cosas importantes era precisamente animar a que los mejores profesionales de oficio, carpinteros, electricistas, etcétera, y también administrativos, como los especialistas en el control de métodos y tiempos, se presentaran como candidatos a las elecciones del Sindicato Vertical, para ir copando puestos e ir llenando realmente de gente dispuesta a pelear con una estrategia muy dimensionada desde atrás, ¿no? Entonces, eso yo creo que fue como un caballo de Troya que metimos en lo que es el sindicato vertical. Claro, de ser un concepto de un sindicato que une a trabajadores y empresarios, de repente que haya una gente profesionalmente intachable, los mejores especialistas, por así decirlo, pero que además saben lo que quieren y cómo lo quieren hacer, es un salto cualitativo enorme en lo que era el tipo de defensa.
Tan es así que realmente cuando llega el año 72, lo que sucede, lo mismo en el convenio, la discusión del convenio de Ferrol, como lo que luego sucedió en Vigo, no fue una reacción espontánea. Era en realidad algo que estaba ya teleprogramado como una serie de estrategias para seguir unos cauces, unas presentaciones, unas reivindicaciones, etc. Yo creo, quizá porque soy defensora de Vigo y Ferrol lo he tratado mucho menos, que el grado de fuerza que había en el movimiento vigués era notablemente superior, quizá por la misma configuración de la ciudad. En Vigo las fábricas están dentro de lo que es la propia ciudad. Todos los astilleros de Villamar, desde Vulcano hasta los de la costa, la Citroën, Cabral con su fábrica de Álvarez, etc., está todo incluido dentro de la ciudad. Entonces, al haber una formación de trabajadores con una mentalidad muy clara, pero que están diseminados por parroquias, pero entretejiendo todo el tejido urbano, la fuerza que tienen esas protestas es mucho más significativa y mucho más permeable a lo que es la propia ciudad, que es lo que luego se vio en los acontecimientos de Vigo, que yo supongo que eso habrá charlas en el mes de septiembre, cuando verdaderamente se hagan los 50 años, se va a ver esa fuerza de una multiplicidad de centros de trabajo que se contagia a las tiendas de barrio, a las asociaciones de vecinos, a las guarderías, etc., con una espontaneidad y con una naturalidad que si las fábricas fueran como en Bilbao o como en Madrid, que son cinturones industriales, no tendrían esa capacidad de contagiar a la población. Y eso me parece importante. De todas formas, profesor Alonso Montero, te quiero decir que te has olvidado de una huelga muy importante que hubo en Bilbao en los años 65, la de laminación de bandas en frío, que afectó durante 165 días de huelga total a la plantilla completa de los 500 y pico trabajadores. Por supuesto, todos despedidos, ¿eh? Y allí se estrenó en la práctica la ley de convenios colectivos de la que hablabas, que tenía un libro sobre eso, el profesor catedrático de laboral de Alonso García. Y vino Alonso García con Joaquín Ruiz Jiménez a defender a los obreros de laminación de bandas, que, bueno, se les buscó una defensa de lujo, por así decirlo, que no lo habían podido pagar si no hubiera habido esa especie de contar con la simpatía de las clases universitarias, ¿no? Y eso luego lo inmortalizó este pintor vasco de la Oina. Ibarrola. Sí, tiene la torre de lo que era la magistratura de trabajo entonces, y se llama, el póster se llama La magistratura de trabajo contra los de bandas, y hay un librito en papel biblia que salió entonces con todo el diario de la huelga, con las diferentes octavillas que salían y con todo el grado de solidaridad que venía de distintos sitios. Pero bueno, pasado este paréntesis, lo que sí quiero decir es que a raíz de los hechos de Vigo, que no me parece para hablarlos hoy, pero sí que es verdad que todo ese año 72 extrañó mucho fuera. O sea, es verdad que yo, que vine de Bilbao y trabajé en Madrid, Galicia no la teníamos para nada en la mente, ¿no? Pues había problemas laborales en Navarra, en Cataluña, en Madrid, pero en Galicia no se pensaba. A raíz del año 72 vinieron muchos voluntarios, que recuerdo yo porque además algunos estuvieron en nuestra casa, diciendo: ¿qué pasa? ¿Qué hacen los gallegos para poder dar esa especie de respuesta tan original, tan combativa
Y venían como en plan misioneros, ¿no? De decir, pues yo soy de la ORT y quiero ver si me lo llevo, yo soy de uso y quiero ver si me lo llevo, etc. Y con esta manera de ser que tenéis vosotros, pues la gente les recibía, les decían, nos dieron el interés, tal y cual, venían a casa y decían, pues yo creo que sí, porque han ido 3 o 4 y nos han dado datos y tal, yo creo que sí, que vamos a conseguir hacer acólitos y súbditos aquí. Yo, para nada. Eso es el bien quedar de los gallegos, que no te van a decir no nos interesas para nada, sino que te van a decir que sí, pero no pierdas el tiempo, aquí no tienes nada que hacer. Esto no va con vosotros para nada. Y los navarros no se volvieron, los vascos se volvieron, los catalanes se volvieron sin nada sembrado, ¿no? Pero eso sí que es verdad que a mí, que no hablo gallego, pero claro, a fuerza de estar aquí lo entiendo, siempre dije, es que aunque consiga hablar gallego por fuera, en el léxico, nunca voy a conseguir tener esa especie de mentalidad anti-abuzón de que piensas una cosa, dices otra, pero el otro que te está escuchando y que es de tu tierra entiende lo que estás diciendo. Pero yo, al principio, quería traducir y le decía a mi compañero, mira, te han querido decir, si las bobas, sabrás tú lo que me han querido decir. Yo ya sé lo que me han querido decir. No es lo que han dicho, ni es lo que tú piensas, es otra cosa. Pero es un lenguaje que cuesta mucho llegar a vislumbrar. Porque no es... Si fuera solo el sentido del humor, pues eso, en el País Vasco también tenemos socarronería y podría ser parecido. Pero no, es otra cosa. Y yo creo que aquí el que sale visto es inteligentísimo, porque tiene como que superar muchos muros de cosas aparentes que no son las reales. Pero bueno, me estoy enrollando en otra historia que siempre me llamó mucho la atención en este país. Lo del horror desproporcionado de la masacre del 72, ahora que acabamos de celebrar el 8 de marzo, quiero recordaros que también el 8 de marzo se hizo famoso porque ante la reivindicación del Flyers Steel de Nueva York, a la patronal se le ocurrió llamar a la policía y la policía no tuvo mejor ocurrencia que lanzar granadas lacrimógenas dentro de la factoría y murieron las 100 y pico mil, los 165 me parece que eran mujeres que trabajaban, murieron abrasadas todas ellas dentro. O sea que, por así decirlo, algo se ha progresado con solo los muertos de aquí. Pero en la situación de los abogados, ahora los laboralistas somos una especie a extinguir razonablemente, porque en realidad el papel que tuvimos entonces era un papel exigido por las circunstancias, pero que hoy día no tiene sentido. Hoy día no hay clase obrera en aquel sentido mítico de los años 72, cosa que tampoco añoro, porque es verdad que no podría hacerse ahora un 72 en ese sentido, no hay esa capacidad de diálogo, de pactos, de confianza, y eso sería impensable. Pero lo cierto es que vivimos momentos enormemente intensos, hicimos algunos vínculos muy especiales por todo el miedo que pasamos juntos, también, que eso es verdad. Yo recuerdo a finales del 72 preparando un juicio de un colectivo, no sé si era de Vulcano o de qué, que no podían venir al despacho porque la policía los estaba buscando. Y necesitábamos saber los testigos y tal, cómo se hacía. Y fuimos a recoger el vino a uno de estos sitios que hay por los alrededores, que eso también es verdad que el paisaje acompaña. Y allí yo creo que medio piripis ya de tanto olor a alcohol que teníamos, íbamos tomando notas de los juicios y tal, porque había que estrechar esos niveles de confianza y esa forma tan poco usual de atender un abogado a su cliente, ¿no? Para preservarle de los peligros que tenía, y al mismo tiempo nosotros sabíamos que si venían al despacho los iban a detener. El paisaje de Vigo ahí también ayuda, porque hay mucho
mucha parroquia rural con las casitas pequeñas, las gallinas, los cerdos y tal, y para cuando un policía de la secreta se presenta con su gabardina y tal, han visto que un tío raro iba por allí, ya le han avisado al fulano, que tienen pinta de que van a tu casa y tal, y la gente escapaba con una facilidad que por ejemplo, en barrios de las uvas de Madrid o de Bilbao sería imposible porque son cementos armados de portales correlativos, sin huertas, sin árboles, sin nada donde poder esconderse. Pero bueno, yo, si luego vais a andar hablando de las consecuencias, me reservo un poco para eso, para ese momento. No, lo digo es que muchas veces preguntan, bueno, ¿y si eso existió, por qué ahora no puede existir? Algo así. Bueno, yo creo que las condiciones han cambiado muchísimo. A mí me parece personalmente que de alguna forma el capitalismo ha tenido la enorme habilidad de seducirnos. Y nos seduce, aunque no sea a nivel intelectual, porque tengamos un rechazo, sí a nivel cordial, a nivel afectivo. La prueba más evidente puede estar en los móviles. El móvil, que es un medio de comunicación fantástico, también es un medio de adicción irrefrenable, en que nosotros cedemos datos y al mismo tiempo nos llueve una especie de información canalizada en que estamos aislados recibiendo esos canales. Entonces, nos va aislando. A mí me recuerda un poco esas imágenes de las gallinas en estas granjas intensivas, que cada una está con su sitio y ahí le dan el pienso y luego le encienden la luz y le engañan y tal. Pues yo creo que esta sociedad actual somos en parte una gente así engañada. Hace poco decía Joaquín Estefanía que las izquierdas se hallan encerradas con frecuencia en una lucha por defender el capitalismo tal y como es, o sea malo, frente al capitalismo tal y como amenaza con ser, o sea peor. Y de esta forma acaban las izquierdas convirtiéndose, en cierto modo, en defensoras de ese capitalismo, que consideran menos malo de lo que está por venir. Entonces, pienso que esta es una explicación en la que, sin echarnos demasiadas culpas, sí tendremos que pensar en que el móvil no ayuda a discurrir, ni a debatir, ni a razonar, ni a formar un precipitado de pensamiento sino que ayuda a que nos aislemos y a que creamos encima que decimos me gusta y que colaboramos. Pero a mí me parece que eso es un engaño. Yo creo que hoy siguen siendo necesarios los partidos y los sindicatos, pero si se reforman, no en esta especie de declive representativo que han ido. Porque ahora hay movimientos sociales que tienen mucho más predicamento y nos pillan más cordialmente, nos sentimos más representados. Por ejemplo, en la manifestación del día 8 en Vigo, a pesar de que dentro del feminismo hay diferentes opciones y opiniones y tal, sin embargo, se hizo una manifestación unitaria y todas esas diversas sensibilidades fuimos capaces de ir unitariamente en una manifestación única, que ya me gustaría a mí ver que el 1 de mayo haya algo parecido, ¿eh? Pero bueno, no me voy a enrollar, que estas cosas a mí me apasionan y luego me meto demasiado. Moitas grazas, Elvira. Es que ricasco. Ten a palabra o profesor Lanero Taboas. Hola, boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, agradecer ao Consello da Cultura Galega este convite, particularmente ao profesor Núñez Seixas, que foi quen me contactou directamente en esta ocasión. E a verdade é que eu debo dicir aquí que me sinto un pouco un intruso, no sentido de que, bueno, antes se reflexionou, eu creo que de unha maneira moi axeitada, non, sobre a diferencia que existe entre a memoria da testemuña, non, e o oficio do historiador, non? Eu nacín na transición,
eu nacín nun mes especialmente significativo pola súa violencia na transición, en xaneiro de 1977, non? 5 anos despois do que estamos hoxe aquí tamén, en certo sentido, celebrando como efeméride e conmemorando, non? No que é unha dimensión propiamente memorialística, non? Entón, por outra parte, eu entendo un pouco a miña presencia aquí no sentido en que, en parte, nos últimos anos, como se dixo antes, pois traballei sobre a transición, pero non son un especialista na historia do movimento obreiro en Galicia durante o franquismo da transición. Para eso, pois, hai colegas que tamén se citaron aquí. Está o propio colega amigo Víctor Santillán, con que teño a oportunidade de ter colaborado en bastantes ocasións. Está o caso tamén, se falou, de outro colega, de José Gómez Alén, que coñecen isto moito máis en profundidade que a min. Entón, o que me quedaba a min un pouco por dicir hoxe ou como plantexar a miña intervención tiña que ver con, por unha parte, a oportunidade que me deu esta charla, esta mesa redonda, esta xornada de volver sobre o 10 de marzo e tamén un pouco de intentar ver o 10 de marzo nunha perspectiva, se cadra, un pouco máis ampla, mesmo contextualmente máis ampla e mesmo cronolóxicamente máis ampla e non tan pegada aos acontecementos concretos do 10 de marzo ou aos acontecementos concretos do que levaron o 10 de marzo, non? Entón, a primeira reflexión das que vou facer, que me ven un pouco a cabeza, é que o 10 de marzo me parece, o 10 de marzo de 72 me parece, interpretado nun tempo máis longo, me parece dúas cousas. Me parece, por un lado, un momento que demostra un grau de madureza moi significativo do movimento obreiro do sindicalismo clandestino protagonizado polo Partido Comunista e por comisións obreiras, pero ao mesmo tempo que creo que é, porque é un momento de madureza e o que pasa no 72 non pasa porque sí. A nivel de Galicia pasan dúas cousas que xa se falaron aquí que son moi significativas nun prazo de 6 meses. Pero, por outro lado, creo que aparte dese elemento de madureza que ten que ver con cousas que xa se falaron aquí, que ten que ver con todo o que acontece na creación e no desenvolvemento das comisións obreiras na década dos 60, que ten que ver coa capacidade para incorporar culturas políticas a través de militantes individuais que veñen de atrás, que ten que ver coa capacidade para incorporar perfis xeneracionalmente novos, que ten que ver coa capacidade para relacionarse con determinadas tendencias do pensamento cristiano máis progresista como as Hoku ou as OAC, que ten que ver co éxito do entrismo, que ten que ver co contexto legislativo relativamente novo, coas oportunidades que abren a lei de convenios colectivos, non? O que ten que ver, para poñer esa idea, esa énfase, que estou moi de acordo, non? Coa importancia das eleccións sindicais de 1966, claro, por un lado é un punto de chegada, pero a mí me parece que tamén é interesante o carácter que ten de catalizador, non? Visto un pouco nunha perspectiva máis ampla, non? Por exemplo, creo que o que acontece no 72, tanto en Ferrol como particularmente en Vigo, ten un elemento de catalizador bastante importante e uns efectos moi interesantes sobre a propia postura do outro gran eixo da oposición, que é a oposición nacionalista, con respecto de un campo de actuación político-social que tiña ata daquela relativamente abandonado, non? E aí o que acontece en Vigo, no 72, e o que acontece coa aproximación da UPG a Galicia Socialista, coa creación da Fronte Obreira, e con que todo iso vai derivar, xa no propio ano 75, na creación do Sindicato Obreiro Galego, me parece bastante importante, non? É dicir, ten aí un efecto importante catalizador, non? Despois, outro plano que a mí me parece que é interesante para reflexionar ten que ver unha especie de, o que poderíamos dicir, cal é a foto do sindicalismo en sentido amplo en Galiza durante a década dos 70, non? Eu creo que aquí, ao mellor podemos falar, a mí me parece bastante claro, non? De un binomio entre mundo urbano e mundo rural. Vou simplificar un pouco e vou deixar a marxe outro tipo, digamos, de sectores
da sociedade civil que tamén van, neste momento, xa se falou antes, non? Que ven de atrás, non? Como o caso do movimento estudantil, van ter un protagonismo moi importante, ou non vou falar, pois, ou falarei despois, non, de outras movilizacións como poden ser as do movimento veciñal ou incluso as do protomovimento ecoloxista galego e español do momento, non? Bueno, eu creo que aquí hai dous planos, non? Parece bastante claro, non, que con visións obreiras que o Partido Comunista gañou claramente, dominou, monopolizou este plano. Eu me atrevería a decir, deso podemos falar despois, que a memoria dese monopolio non é discutida, ou non é discutida dunha maneira moi forte proxectándose cara ao futuro, non? Eso tamén é outra cuestión interesante. Sin embargo, o plano do sindicalismo rural, aquí creo que o Partido Comunista de Galicia e o sindicalismo asociado ao Partido Comunista aquí tivo moitas máis dificultades, non? É verdade que xa viña de antes, non viña dos 70, pero viña de antes o intento de crear unhas comisións campesinas. É verdade que iso tamén tivo lugar en Galicia, pero é verdade, e despois xa se crean no ano 70, non? E logo en Galicia no ano 71 e participan na primeira asamblea, pero ese plano, digamos, de predominio no mundo sindical, do mundo rural, o vai gañar as opcións nacionalistas, na miña opinión, non? A pesar de que despois tamén o Partido Comunista desenvolve un sindicalismo que en algunhas partes do país, particularmente no Ribeiro, ten unha implantación moi importante, despois se fundan cunha vontade expresa de vencello co pasado da movilización da sociedade civil no mundo rural ás sociedades agrarias no ano 77, pero, sin embargo, teño a sensación de que o sindicalismo nacionalista foi quen de non se ler mellor ou de sacar moito máis proveito da conflictividade social no mundo rural, non? Isto me parece interesante, non? Como hai ese binomio, e creo que tamén a memoria da conflictividade no mundo rural dos anos 70 é unha memoria que está tamén monopolizada e icónica para o nacionalismo galego, non? Iso me parece tamén moi interesante, non? A pesar de que ambas as dúas tendencias políticas da oposición antifranquista xa estaban competindo tamén por ese espacio de movilización político-social dende mediados dos anos 60, dende o conflito de Castrelo, non? Que tamén ten unha memoria complicada sobre quen, digamos, articulou a protesta no 65, non? Ben, outras reflexións son un pouco máis, se queredes, ou mellor un pouco máis duras, ou un pouco máis historiográficas, non? Eu creo que hai moito traballo sobre a historia do movimento obreiro e da posición antifranquista en Galicia, pero creo que fai falta máis traballo, non? En varios sentidos. E algo desto saiu aquí, non? Está tamén en algúns dos traballos publicados, non? Tal vez ata de agora, o digo con todo o respeto, por suposto, esa historiografía estivo moi pegada, como é lógico, por outra parte, os militantes, as organizacións e a praxe político-sindical, non? E tal vez falta un pouco máis de algo que tamén saiu aquí, que é unha ollada máis de historia social sobre o conflicto, non? Saiu antes, cando o profesor Alonso Montero citaba a importancia do papel das mulleres en Ferrol no ano 62. Saiu tamén aquí cando, nunha interpretación da miña predecesora, Elvira Landín, estaba referindo, como tamén refire no recente documental de Roi Cajiao, Vigo 1972, no seu testemunho, fala dunha cousa que dende a historia económica e despois dende a historiografía, para o caso de Vigo, se deu en chamar proletariado simbiótico, non? Que é unha cuestión fundamental, non? Esta mirada ao papel das mulleres, esta mirada a cales son os contextos sociolóxicos e, sobre todo, comunitarios, onde ten lugar o conflicto laboral, que no caso da ditadura nunca un conflito laboral, sempre un conflito político. É unha cuestión tamén, aquela bella discusión de folga económica, folga política, no caso do franquismo ou no caso das ditaduras, desde un punto de vista, non ten sentido. Calquera ditadura vai interpretar unha reivindicación laboral como un conflito político, non? Esta mirada me parece interesante. Eu creo que é preciso todavía unha mirada máis que enfatice na historia social
que enfatice tamén nos elementos internos de cohesión das comunidades, non? Eu creo que isto tamén explica moitas cuestións, non? Explica moitas cuestións do conflicto, explica tamén unha cuestión fundamental do conflicto que non só do conflicto sindicales, senón de moitos conflictos dos 70, a participación das mulleres nunha lógica de preocupación pola reproducción social e económica da familia. Isto se ve moi ben no mundo rural, non? Os conflitos que afectan as mariscadoras, os conflitos que afectan o mundo agrario, etc. Entón, creo que esta cuestión das solidariedades veciñais, dos elementos comunitarios, esta mirada máis de historia social, ou se quere de historia cultural nunha clave identitaria, ten que estar máis presente todavía. E tamén, neste sentido, unha cousa que me preocupa un pouco é que, ás veces, non, como docente dunha facultade de Historia, me chama a atención que non vexo demasiada inquedanza dos estudantes por traballar sobre estes temas, non? Aquí, falando así coloquialmente, hai melóns historiográficos por abrir de maneira importante. É dicir, non temos, dende o meu punto de vista, un relato historiográfico sobre, ou un relato historiográfico potente ou diversificado sobre os conflictos laborais dos anos 80 e a reconversión industrial. Pode dicir, que ten isto que ver co que estamos falando aquí? Bueno, pois eu quería tratar unha reflexión que o mellor un pouco máis indirecta, pero que en algunha ocasión me chamou tamén a atención, que, evidentemente, non sabemos que non ten nada que ver a conflictividade social dos anos 80 que a conflictividade social do ano 72, non? É dicir, entendemos perfectamente que as condicións políticas do cambio de sistema político, as condicións, digamos, do exercicio dos dereitos laborais son moi diferentes, non? Pero eu creo que a mí me chama moita atención o feito do que os estudiosos da teoría dos movimentos sociais chaman ciclo de protesta. Creo que é unha cuestión que no caso español e no caso galego pagaba a pena interpretar ou tratar de interpretar tamén nun ciclo de protesta longo, que eu creo que chega ata mediados dos anos 80 ben, que pode empezar a finais dos anos 60, non? É dicir, esta cuestión tamén é unha reflexión un pouco máis, se queredes, un pouco máis historiográfica. Outra cuestión que se me pasou antes, desculpade, e creo que mellor cumpría volver un pouco máis dende a responsabilidade que temos as historiadoras e os historiadores en estes temas de investigación, é a cuestión de temos que tamén prestar atención nun ciclo de protesta tan importante como é o dos anos 70, as militancias múltiples das persoas nos movimentos sociais. Isto é dicir, alguén que traballaba en Citroën e que participou, simpatizou coa folga do ano 72, participou tamén, por exemplo, nas movilizacións que no sur de Pontevedra foron tan importantes na exixencia de devolución do monte veciñal de Mancomún, nun sitio onde precisamente o monte está moi metido na cidade, por exemplo, ou noutro tipo de movimento. Que participación múltiple ou doble ou triple existe entre movimento feminista, movimento obreiro e movimento veciñal? Ou entre movimento veciñal e movimento feminista? Eu creo que isto tamén temos que volver un pouco sobre iso. Sobre as cuestións un pouco da memoria, non? É dicir, aquí un pouco é unha pregunta, non? É dicir, falouse antes, falou o compañeiro Víctor Santillán, falou precisamente desa declaración de todos os grupos políticos de 1997 no Parlamento de Galicia, bueno, recoñecendo a data. Hai tamén en 2006 a efeméride acadou o rango oficial convertíndose no Día da Clase Obreira Galega, pero tamén, é dicir, houve tamén algún episodio un pouco menos consensual, no sentido de que non se lle quiso facer un recoñecemento persoal en determinado momento nin a Daniel Niebla nin a Amador Rei. É dicir, a cuestión aquí tamén, en relación con isto, é un pouco se é unha memoria, a memoria do 10 de marzo é unha memoria inclusiva, é unha memoria non escindida. Esta é unha cuestión o que
non sei se unha memoria de todo inclusiva ou se non unha memoria non extendida, pero non parece a priori, a nivel da opinión pública, unha memoria problemática, non? Isto sería un pouco un elemento que podíamos tamén debatir, non? En fin, eu ata aquí chego. Moitas grazas. Ben, moitas grazas, profesor Manero. Non sei se temos tempo para os minutos de debate. Bueno, pois hai preguntas, cuestións, comentarios, tamén por parte de outros interventes da mesa. Por favor. Bueno, vamos a ver. Primeiro, vou me dirixir a Elvira, non? Vamos a ver, por unha cuestión puramente laboral, nos anos 72 e 73, eu traballaba na Magistratura de Traballo de Vigo. Daquela, os laboralistas que máis traballaban, o que máis sonaban, pois eran Elvira Landín Aguirre e Fernando Martínez Randolfe, non? O sea, tiñades prácticamente copado o tema. Entón, vamos a ver. Eu boto de menos na túa intervención unha referencia, tal vez que non é ámbito xurídico, pero bueno, pois boto de menos que fixerses algunha alusión ao tipo de sentencias que salían daquela época. Porque en Vigo, quen estaba daquela época de magistrado era Cebrián Badía, que te recordarás. Entón, gustaríame, de túa experiencia profesional, que falaras un pouco daquela legislación desde o teu punto de vista profesional, non? Despois, algunha referencia que fixeches, por exemplo, a contraposición entre movimentos sociais e sindicatos. Home, vamos a ver. Todos sabemos cal é a definición do movimento social. O movimento social é unha corporación, de alguma maneira, que nace un obxectivo moi concreto, se desenvolve e morre. É efímera na súa vida. O sindicato ten unha vocación de permanencia. Eu creo que iso é un tema bastante importante a considerar. Outra cuestión son os resultados, evidentemente. Entón, eso sería un pouco a cuestión. Outra cousa de tipo sociolóxico sería a consideración que fixeches de que a través do contacto coa vosa clientela, pois chegaches un pouco ao coñecemento, digamos, da idiosincrasia galega, non? Penso que eso foi favorable para vos, evidentemente. A parte do sociológico que ten o coñecemento dunha cultura, pois ten tamén unha connotación de tipo profesional. Entón, eu rexeito calquer tipo de críticas que se pode facer ao carácter galego. Así de claro. A Víctor fagolle unha pequena reflexión. Os estados de excepción que eu coñezo, que houve en España, por un privilegio moi discutible como é o da idade, penso que só houve un. É dicir, non houve moitos estados de excepción en España. Non. Como tal, eu só recordo que houve un. O sea, hai que, por precisión, digamos, histórica, creo que hai que aclararlo. Bueno, teño alguna pequena cousa máis, pero non, en fin, co paro o tempo. Que é complicadísimo falar con isto. Moi ben. Algúnha pregunta máis? Ou alguén máis que queira intervir? Concha? Moitas grazas, foi moi interesante, está resultando unha sesión moi interesante, gracias ao Consello da Cultura, e teño a sorte de estar aquí desde a primeira hora, grazas, interesoume moito. Tiña unha pregunta, se hai tempo, non é importantísimo, pero sí que me impactou, porque tanto o profesor Alonso Montero como agora se mencionou, ese momento que se falou de horas, días, en que Ferrol era do movemento obreiro, non? Entón, que significa isto, non? A pregunta sería, que significou isto no momento no que sucedeu? Se hai tempo, se non é importantísimo. Grazas. Vale, bueno, pois podes contestar por orden. Primeiro Elvira, despois Víctor, e logo, se ti queres intervir, non? Bueno, con respecto a las sentencias del 72, la inmensa mayoría fueron declarando los despidos procedentes.
casos que no. Pues algunos casos en los que se podía haber demostrado que la participación del trabajador no tenía otra posibilidad. Por ejemplo, en Citroën se cortó la electricidad de toda una sección. Naturalmente, hubo quien la cortó, pero los operarios que no podían trabajar porque no tenían corriente se libraron de que se considerase que había una participación individual, personal, responsable, ¿no? De aquella había solo una magistratura de trabajo en Vigo y el magistrado, que tenía que declarar tantos despidos procedentes, por así decirlo, porque también era por la ley y era por la interpretación de la ley que se hiciera, ¿no? Pero yo recuerdo que él, que estaba casado con una canaria y fue en Navidades a Canarias, volvió con el pelo absolutamente blanco porque él se había pasado unos meses muy mal con las consabidas presiones de todo el mundo con respecto al papelón que tenía que hacer, ¿no? Cuando realmente tenía que dictar esas sentencias, pero porque le exigían un poco el que había que dar un escarmiento y había que descabezar las principales cabecillas del movimiento obrero. De hecho, hubo una lista negra que funcionó mucho tiempo para que la gente que había sido despedida no le fueran a readmitir en otro taller o en otra empresa, porque estaban en esa lista negra. Hubo gente que emigró a América, hubo gente que marchó a la mar y hubo un socorro rojo para atender las necesidades concretas de todos esto. Después, yo no me he querido burlar de la manera de ser gallega. Lo que digo es que a mí, personalmente, como venida de fuera, me costó entender que es un proceso de elaboración distinto, porque un defecto muy típico de los vascos es que somos muy directos, pero somos muy directos. Posiblemente por eso ha habido ETA y por eso ha habido muchas cosas de estas, porque somos muy... Allá va, no lo pienso dos veces, contesto. El gallego es como el polo opuesto al temperamento vasco, pero digo yo lo que me ha resultado de difícil. No, es una observación sin mala intención en ese sentido, ¿eh? Si te he molestado, pues lo siento. Y luego, no me acuerdo si... La contraposición entre movimientos sociales sí. y sindicatos. Bueno, yo digo que tiene que seguir habiendo tanto partidos políticos como sindicatos, eso sí. Lo que creo es que han perdido un poco la forma natural de ser. Cuando empezaron las comisiones obreras, y lo mismo los partidos políticos, todo el mundo tenía un trabajo normal, por así decirlo, y además militaba. De 20 años a esta parte, la gente entra en la administración del sindicato o en la administración del partido y no ha tenido un trabajo fuera. Entonces, solo tiene esa visión, por así decirlo, artificial de lo que es estar en política, lo que es estar en el sindicato, pero sin haber estado nunca en la fábrica, sin haber podido hacer eso. En cambio, los movimientos sociales normalmente no te dan de comer en sí, sino que vas voluntariamente como un hobby o como una ilusión, pero no dependes de ellos. Entonces, lo de el que se mueve no sale en la foto se ha hecho real por esa especie de dependencia absoluta de que si te metes en política, asegúrate de seguir en política porque si no, no vas a tener dónde comer. Eso antes no pasaba y ahora sí. Entonces yo creo que se tienen que poner las pilas, tanto en los partidos políticos como en los sindicatos, para intentar ilusionar a la gente hablando de problemas que son reales, de problemas de la calle, y no de entelequias para discursos, que eso lo tienen los movimientos, pues el feminismo, el ecologismo, el pacifismo, esos tienen ese
contacto psicológico, por así decirlo, con el que se meten ellos. Tiene más proximidad. Sí. Tiene más inmediatez. Sí, sí, sí. Tanto en cuanto tiene una duración muy limitada con un colectivo muy determinado. Un sindicato es una cosa mucho más amplia, evidentemente. Pero yo insisto en la diferencia que hay en cuanto a temporalidad, en cuanto a duración, que para mí es fundamental. Pero lo que sí, Ya. gracias. Víctor? Respecto dos estados de excepción que eu recordo, mellor estou equivocado, desde logo creo que hai algún con motivo da huelgona en Asturias. Vamos, outra cosa é que se xa en estados de excepción en todo o territorio español ou se xa localizados, é o que decía. No, efectivamente, bueno, sí, o do proceso de Burgos. Exactamente. Pero despois sí que hai estados de excepción parciais que eso estaba contemplado. Dani, queres engadir algo? Sí, eu só diría unha cousa que pareceme que últimamente nos discursos historiográficos e tamén da opinión pública dá a sensación de que o final do franquismo era algo inevitable. Hai unha especie de certa interpretación teolóxica diso, non? E cando un repasa un pouco, volve sobre isto, e ve como funcionaba a orde pública no franquismo, e ve o que pasa en Bazán durante a folga do 72 e, sobre todo, despois, e como a orde pública se militariza, non? É dicir, ás veces dá esa sensación, é dicir, no sentido de que isto pasa, eu creo que está bastante en historiografía recente, non? A cuestión de pensar que a movilización social foi tan importante no final do franquismo porque a natureza represiva do réxime abrandara algo, non? Eu creo que o que ves aquí, cando te achegas un pouco aos feitos do 72, tanto en Ferrol como en Vigo, ves que, bueno, que esa interpretación moitas veces é teleolóxica, non? De que o final é inevitable, ten que ser matizada ou que se está estendendo ás veces dunha maneira un tanto, polo menos na historiografía, dunha maneira un tanto excesiva, do meu punto de vista, non? O mellor ten que ver co que o coñecemento do que se denominaba antes segundo franquismo todavía non é suficientemente digamos, exhaustivo, non? Hai outros autores e autores que tamén teñen reaccionado a isto, demostrado a violencia final do franquismo e a violencia da transición tamén, non? Pero ás veces incluso os propios actores tes un pouco esta sensación, isto é inevitable. Moi ben, hai tempo para unha pregunta breve. A pregunta de Concha, non? A pregunta era que significaba que Ferrol fose de movimento obreiro. Bueno, pois a verdade é que non está moi claro, non? Eso quere decir, desde logo, o que din lóxicamente, tanto a documentación da oposición como a propia documentación, como decía antes, británica, concretamente. Que quere decir? Bueno, pois que Ferrol queda absolutamente paralizada, por lo menos durante un día. E non se sabe, e os comercios pechan, non se sabe si por solidaridade, que haberá de todo, ou por medo, claro. Pero, e nese sentido, eses documentos transmiten a percepción de que é unha cidade controlada polo movimento obrero, vale? Pero de unha maneira moi limitada no tempo, claro. Moi ben, bueno, pois chegamos ao final, porque as 8 temos recital poético a cargo de Manuel Rivera. Tanto, moitas grazas a todos os participantes na mesa, moitas grazas a todos e a todas. Deixamos paso a derradeira parte de